Sí, hola Miguel. Uno, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, probando, sí. Loris. Hola, uno, 2, probando, sí. Hola, uno, 2, sí, hola, hola Miguel. Sí. No. Hola, hola. Sí, uno, probando, sí. Sí, hola. Hola.
Bos días, señoras e señores diputados, funcionarios da mesa, resto de persoal público que nos acompaña en medios de comunicación. Antes de dar comezo á sesión, disculpar a ausencia da deputada doña Mayra, que se atopa de viaxe e que, por lo tanto, hoxe non vai a poder acompañarnos en este pleno. E damos paso, entonces, ao comezo da sesión extraordinaria a petición dos señores e señoras diputadas do Grupo Provincial Popular, con un único punto na orde do día, que é moción para a adopción urxente de medidas que salven o futuro da central térmica de As Pontes. Como ben saben, non hai ditamen desta iniciativa. Por lo tanto, creo que o voceiro do Grupo Popular vai ser don Agustín Bamondes e que, don Agustín, ten vostede a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Señorías, é ben sabido que un fantasma recorre Galicia nestes últimos tempos, unha fantasma que causa desacougo porque lembra os tempos da negra sombra e da longa noite de pedra. A fantasma da destrución dos principais sectores industriais da nosa terra que agora cínguese moi especialmente sobre a provincia de Lugo. Unha fantasma que, por certo, acude sempre puntual á cita saíndo de Madrid e, casualidade ou non, sempre que ali se instala un goberno socialista. Hoxe, pende sobre Alcoa e sobre As Pontes a ameaza de que esa fantasma acabe provocando unha circunstancia social extraordinariamente grave. Por esa razón, nosoutros plantexamos unha solicitude de pleno extraordinario para dar voz e visibilidade a ese problema, para dar a oportunidade de expresar a solidaridade desta institución cos traballadores das Pontes, cos traballadores da Terrachá, cos traballadores de Ferrolterra, para expresar o noso compromiso coa economía de Lugo, coa economía de Ferrolterra, coa economía da Terrachá e tamén coa economía de Galicia. Se nos censura desde os medios de comunicación polo equipo de goberno a non aceptación de unha declaración institucional a este respecto. Señorías, nosoutros somos perfectamente conscientes de que este é un problema xeral, é un problema de país, é un problema que require do esforzo de todos para chegar a unha solución. Pero non podemos aceptar esa declaración de carácter institucional por dous motivos. O primeiro, nosoutros tivemos que presentar esta petición diante da desidia e da inacción desta institución provincial, que mentras traballadores, alcaldes e afectados se manifestaban nos seus lugares frente a esta ameaza, a Diputación se mantivo de perfil. Mesmamente, aquí tivemos que escoitar que era un problema de outra provincia, cousas da señora Merkel, e tamén se chegou a calificar a nosa proposta de espectáculo circense. Non podemos aceptalo tampouco porque somos conscientes da necesidade de acordos para resolver esta cuestión, pero unha declaración institucional non pode sustituir o debate político, moi especialmente porque este é tempo para a política. Así non lo decían os traballadores das Pontes pechados en Vilalba, que eles non estaban a favor nin en contra de ningún grupo político, pero que esperaban que os políticos fixeran a súa labor porque agora mesmo era tempo para falar eles. Evidentemente, no escaso tempo de que dispoñemos para esta defensa, é imposible facer unha análise detallada das causas e das solucións posibles a este problema. Moi someramente, permítanme decir, casi en plan de resumen, que o estudio das causas e das solucións leva fundamentalmente a poñer o foco en dúas institucións esenciais. Por un lado, a empresa, por outro, o Goberno central. O problema das Pontes arranca fundamentalmente, todos o sabemos, é reducido sumariamente de dúas circunstancias. Por un lado, os precios de produción e, por outro, o ciclo do carbón. O problema arranca porque a empresa Enel, titular de Endesa, manifesta
que os precios de produción non son rendibles en Román Paladino, que lle millor pechar a empresa que producir por riba de esos precios de costo. Pero a empresa non é inocente. A empresa sabe perfectamente que esa decisión súa se combina con outro factor, que é a chegada ao Goberno de España de unha formación política que aposta por un modelo enerxético, é certo, de reducción de efectos contaminantes, pero con unha posición ideolóxica que lle leva a decir non ás térmicas, que lle leva a decir non ás electrointensivas, que lle leva a decir non á instalación de empresas cerca do dominio público. Unha posición ideolóxica que respetamos, pero que, lóxicamente, en este caso non compartimos polas consecuencias que trae, que deben que ser moduladas para non ocasionar trastornos tan graves como os que está ocasionando. Seguramente, o Goberno coñecía a intención da empresa, pero non reaccionou hasta que se produce unha concatenación de acontecementos. Por un lado, o peche dos transportistas que visibiliza o problema e provoca a reacción social. Por outro lado, a convocatoria electoral. E, por outro lado, a decisión sorpresiva de Enel que determina prácticamente o peche da empresa coa interrupción da prestación dos servicios. E o Goberno reacciona, pero reacciona vagamente, reacciona sin aportar solucións. Se hai algún exemplo do carácter triste desa reacción do Goberno, non é máis que a presencia da señora ministra en Alcoa, onde aparece sin nada que ofrecer a cambio. Pero, señorías, nosotros enfocamos este pleno con carácter positivo. Nosotros creemos que hai solucións. Claro que hai solucións. Hai solucións para o problema do círculo do carbón. Ninguén discute, porque é indiscutible, que o carbón se ten que rematar. Pero non pode rematar de maneira abrupta, porque eso degeneraría nun conflito social de proporcións dantescas. A propia Comisión Europea de Defensa das Rexións determina claramente que esa adaptación á descarbonización debe de facerse pausadamente, con éxito económico, con adaptación ecolóxica, pero tamén con paz social. Se nos demais sitios poden seguir funcionando térmicas, aquí tamén se pode aceptar ese período transitorio. E tamén hai remedio para a situación dos precios. Claro que hai remedio, en outros sitios os están poñendo, porque o CO2 ten o mismo precio en todos os lugares, e en eses outros lugares siguen funcionando as centrais. Son solucións de carácter fiscal, como as que coñecen ben as súas señorías, son as posibilidades de reconversión, son as posibilidades de primas pola actividade da empresa. Agora mesmo, o reto desta Diputación, polo que nosotros presentamos esta proposta, é manifestar o seu apoio aos traballadores. Van a ser ustedes insensibles. Don Agustín, xa remote o seu tempo fai un ratiño. Moitas gracias pola súa intervención. Como máis lle quedan outras intervencións, pode concluir o seu argumentario. Doña Pilar. Moi ben, moitas gracias, señor presidente. Bo día a todas e a todas. Pois non somos insensibles á situación que está atravesando a comarca afectada pola situación da central de As Pontes e tampouco pola de Alcoa. E por iso, por iniciativa do presidente, o pasado venres, dende o equipo de goberno, se propuxo ao Grupo Provincial unha xunta de goceiros coa que se pretendía promover unha declaración co apoio unánime das tres forzas políticas con representación nesta institución arredor das 700 familias afectadas pola situación actual en As Pontes e tamén, por extensión, facelo chegar ás familias afectados pola situación de Alcoa. A nós nos parecía necesario afrontar isto con unidade, son retos de futuro cos que temos que traballar ante a emerxencia industrial que está vivindo Galicia e singularmente a nosa provincia. Como ve, coincidimos na exposición. E por qué? Pois porque esta emerxencia industrial que estamos vivindo en Galicia é un reto de país, volvemos a coincidir. Por iso o debemos afrontar todos unidos, as institucións e tamén a sociedade, todos a unha, fuxindo dos xogos partidistas, e por iso lles propoñíamos esa declaración institucional que recollía a exposición, a parte expositiva da súa moción, e que foi apoiada xa tamén no seu fondo por 25 concellos integrados por comarcas diferentes, entre as que da nosa provincia se inclúen concellos da Terra Chá e da Mariña, por certo, coa ausencia dos concellos gobernados polo Partido Popular, segundo explica algún alcalde, compañeiro de fila seu, seguindo instruccións do seu partido, nalgún caso para que non entraran e nos vais avanzados para que mesmo chegaran a retirarse.
Como explicar, senón, a unidade de todas as forzas en varias ocasións, por exemplo, no Concello de Vilalba ou noutros, e que non se chegara a un acordo nesta institución? Que pasou na nosa xunta de voceiros? Pois miren, para empezar, que a súa voceira se amosou dende o primeiro momento reticente á proposta. Nin siquiera preguntou polo texto elaborado polo Goberno e varias horas despois da xuntanza nos comunicou que rexeitaba unha declaración de consenso. Que lle están demostrando vostedes, os señores do Partido Popular, á sociedade con esta actitude? Pois que se moven por puros intereses electoralistas, primando a foto e buscando o titular, que é onde máis se lles ve nos últimos tempos. Nos explicamos a señora Candia o venres pasado. Compartimos con vostedes a parte expositiva da moción que presentan, pero no punto de acordo tomamos distancia, porque vostedes abordan a situación cunha simpleza electoralista pasmosa. Piden que dimita a ministra e, con eso, asunto zanxado. Iso é todo o que teñen que aportar a este problema. E a quen pretenden enganar? A verdade é que a dimisión dunha ministra en funcións pode dar un titular. E despois, que facemos? Que aportan vostedes despois? Hoxe en día, calquera cidadán coñece e sabe que a produción enerxética e os compromisos de reducción das emisións son procesos complexos, en marcha dende hai anos. E eu o que me pregunto é se vostedes, o Partido Popular, o sabe. Falaba vostede fai un momento de dúas institucións, a empresa e o Goberno central. Fai tempo que se fala de que o carbón ten data de caducidade. E durante 10 anos, que fixo o señor Feijóo? Donde estivo a Xunta de Galicia? Eu sumaría unha terceira institución a esas dúas que vostede falaba inicialmente. Algún plan de traballo por parte da Xunta de Galicia, algún plan de estudios, algún plan de apoio a novas industrias, de apoio ao emprendemento, un análise da situación empresarial enerxética que ten que afrontar Galicia. Nos estamos de acordo en instar ao Goberno central, claro que estamos de acordo, en todo o que sexa necesario, pero non imos deixar a un lado a Xunta de Galicia, que é quen ten competencias en materia de industria e que vostedes respaldan intentando culpar arbitrariamente a ministra en funcións, sen recoñecer a deixadez de funcións que está tendo o Goberno galego e os erros e a incapacidade que tiveron e que teñen para planificar o futuro industrial de Galicia. Son 10 anos ao frente da Xunta de Galicia, 10 anos despreocupados da transición ecolóxica, 10 anos sen desenvolver unha estrategia empresarial para o século XXI. Pensaron algunha vez en atraer empresas? A resposta deullela un empresario do noso país, deullela Ignacio Rivera, breve e concisa. Por que se vai querer instalar alguén aquí? Que ventaxas ten? En Galicia temos que espabilar, señores do Partido Popular, e vostedes levan 10 anos poñendo de manifesto a súa incapacidade para facelo. Pero siguen xugando a tran-tran, ese é o seu, en lugar de afrontar os retos que nos tocan neste século e de aportar ideas cara a un novo modelo industrial e o desenvolvemento das comarcas afectadas pola transformación enerxética, como acontece agora coa das Pontes, que é a que nos trae a este debate. A Xunta de Galicia agocha a cabeza. Vostedes, o Partido Popular no seu conxunto, fai electoralismo e poñen o seu presidente a facer declaracións tan sesudas como decir que hai algo que non lle encaixa na estrategia do Goberno para a Alcoa Endesa. Ese é o nivel de análise que están amosando, desentenderse, non planificar, non exercer as súas competencias e, iso sí, sempre poñer unha semente de dúbida. A súa inacción durante anos, mezclada agora cun afán de protagonismo electoralista e partidista, no que excusan a Xunta de Galicia de toda a responsabilidade cunha proposta únicamente de dimisión da ministra, cunha atribución de culpas unidireccional sen recoñecer a deixadez de funcións da Xunta, resulta simplemente unha burla a todas luces. Pero mire, nós incluso podemos entender o seu xogo. Doña Pilar, rematou o seu tempo. No segundo turno terá ocasión de ampliar a súa exposición. Don Efrén, ten a palabra. Gracias, señor presidente. Moi bo día, señoras deputadas e señores deputados. Ben, que plantexen aquí os señores e señoras do Partido Popular que o apoio ou non a un sector productivo e a unhas traballadoras e traballadores se mide por o sentido do voto nesta moción, creo que tratar un problema moi grave e de país dunha forma ridícula.
Aquí parece que estamos nunha carreira de quen fai a foto, a primeira declaración á prensa, pero, como falábamos na Xunta de Portavoces, aquí podíamos chegar a un consenso, porque creo que todos estamos preocupados por as traballadoras desas comarcas tan afectadas, ou entrar ao fondo de debate político onde podemos ter moitas diferencias. Como non consideraron ter un acordo, creo que é facer un exercicio de desmemoria por parte do Partido Popular e de creer que o Partido Popular está de paso. Eu non sei se se presentan as elecciones para descargar cando poden responsabilidades hacia outros lados, porque tratar de venderlle a xente que a Xunta de Galiza non ten responsabilidade no que está pasando en As Pontes, bueno, non sei quen lle lo pode comprar, pero nadie que estudiara o problema pode pasar por aí. Pero é máis, incluso podemos compartir as críticas que fan ao Goberno Central, pero isto non vende onte. Os problemas do carbón e das Pontes non empezaron onte. Non é só culpa do Goberno actual en Madrid. Vostedes estuveron en Madrid e contribuíron a xerar este problema. Onde están as soluciones do Partido Popular? No caso de pedir a dimisión da ministra e no caso de que dimitira, mañá as comarcas afectadas por o peche das Pontes estarían mellor. Traigan propostas serias, móllense e non boten balóns fora. O presidente da Xunta ten que encabezar os problemas de Galiza. Unha, porque ten as responsabilidades, e dúas, porque aunque non tuvera as competencias, debería ser quen encabezara. Eso non o está facendo, na máis que agora parece que se lle ocurriu hoxe facer un plan industrial para Galiza. É ridículo esta proposta que traen porque non aporta solucións. Onde están as solucións do Partido Popular? Hai que traer a este pleno, se queréis entrar no debate, propostas serias, pero nada se oíu das soluciones. Non propuxeron ningunha solución para o sector. Están gobernando e non teñen soluciones. Nos creemos que, por exemplo, o control público do sector debía ser control público do sector e levar a cabo unha descarbonización é inevitable, eso estamos todos de acordo. Pero, evidentemente, para levar a cabo a descarbonización hai que facer programas de reindustrialización e fixéronse noutros países e aquí parece que se deron conta que o carbón se iba a acabar onte e que os problemas ahora vamos a solucionar cunha moción nesta Diputación. Temos que apostar por un modelo de futuro que con unha produción de electricidade con materias primas que non sean finitas. Pero para eso hai que tomarlo en serio. Hai que traer propostas, hai que... Por exemplo, onde está o Goberno da Xunta para exixir que Galiza este incluída no Green and Fair New Deal da Unión Europea? Por que se queda fora deses programas da Unión Europea Galiza que tamén está afectada por a descarbonización? Porque por parte da Xunta e por parte dos gobernos centrais nunca se dixo que Galicia tamén está afectada por a descarbonización. Deixónse fora As Pontes en varios gobernos dos dous colores desde Madrid, dicindo que non estaba afectada por a descarbonización porque As Pontes seguía producindo con carbón importado. Era unha mentira. A comarca xa está afectada porque xa se esgotara o carbón e aunque seguiran producindo, estaba claro que esas iban a chegar ao peche porque non son sostibles as centrais térmicas. Ben, insístolles, traer esta moción e decir que se vota en contra non se defenden as comarcas afectadas por o peche das Pontes é ridículo. Nos creemos que hai que facer política de máis calado e votamos de menos onde está o presidente da Xunta con propostas serias. Porque creo que vir hoxe dicindo na prensa que van desenrolar un programa de desenrolo industrial, home, isto o mellor xa hai ben anos que se conta que isto iba a pasar, non? E onde estaban? Claro, decían a inacción da Diputación e tildounos de desidia, home. A Diputación podemos facer aquí debate político e propostas políticas, pero a desidia será dos gobernos que teñen competencia sobre eso e para eso hai que enfocar, como ven din vostedes, o goberno do Estado, pero tamén
o Goberno da Xunta de Galiza. É dicir, que a Diputación fai nación, home, que estén activos os que teñen as responsabilidades e deixarnos de políticas de fotos e propoñan medidas que realmente lle solucionen o problema aos traballadores porque teñen o poder e teñen as competencias. E non veñan facendo aquí unha demagoxia que é moi difícil de entender e de vender. Moitas gracias, don Efrén. Señor Mamonde, ten un segundo turno. Moitas gracias, señor presidente. Pois miren vostedes, señores do Goberno, despois de escoitalo, o primeiro que se me ven á cabeza é aquelo de excusatio non petita, accusatio manifesta. Díganme vostedes por que lles preocupa máis a imaxe que transmiten, a imaxe que transmite este pleno, por que lles preocupa máis o debate sobre o tema das pontes que o propio problema das pontes. Fala, señor Laporto, da declaración institucional. Eu xa lle expliquei por que non podemos aceptar esa declaración institucional. Probablemente, se a Deputación houbera feito o que lle correspondía, se o Goberno de Deputación houbera tomado a iniciativa dende o primeiro momento, se se houbera posto xunto cos traballadores das pontes, xunto cos intereses de Galicia, nosotros non teríamos que facer esta petición. Pero non hai problema ningún en debatilo. Nosotros non nos pechamos tampouco a ningún tipo de acordo porque non queremos ser protagonistas de nada, senón partícipes de unha solución no caso de que sexa perfectamente posible. Pero é que vostedes, señor Laporto, cando reaccionan cando presentamos a iniciativa e fundamentalmente reaccionan non pola petición do Pleno, reaccionan como consecuencia da contestación social forte que se empeza a percibir tanto en Alcoa como nas Pontes como en toda Galicia, reaccionan frente á circunstancia de que ese tema non lles gusta de cara á convocatoria electoral. Miren ustedes, fálanos de electoralismo. Na nosa proposta non hai electoralismo de ningún tipo. En todo caso, electoralismo parece que está detrás a convocatoria electoral, detrás desa reacción de vostedes, moito máis que detrás da reacción nosa. Falando de electoralismo, señor Laporto, eu lle faigo tamén unha pregunta. Vostedes están falando agora de buscar solucións, pero solucións con vaguedade, solucións de absoluta imprecisión. Están vostedes ganando tempo para facer unha transición xusta hasta o 10 de novembro e a partir do 10 de novembro plantear con crudeza toda a cuestión? Oiga, aquí temos experiencia moi concreta de que o Partido Socialista Galicia importalle moi pouco, moi probablemente porque as consecuencias electorales non lle son demasiado importantes. Estamos avanzando outra vez en esa dirección, espero que non sexa ese o camiño que sigue o Partido Socialista. Non vou eu a defender aquí a Xunta, pero sí ten feito cousas directamente en relación con este problema. Por exemplo, conseguir o investimento de 200 millóns de euros para a adaptación da central ás novas exixencias de emisión, tamén conseguir precios competitivos para as empresas electrointensivas. Pero, señor Laporto, pregúntese, por que pon a xente na imaxe, na diana, o Partido Socialista? Por que pon o Goberno? Por que mañá os transportistas e a xente das Pontes se vai a manifestar xustamente a Madrid? Porque eles son conscientes dunha cousa. Eu creo que non están culpando nin deixan de culpar o Goberno, pero son conscientes de que o Goberno é o que ten a solución. A cuestión é que o Goberno Socialista non quere poñer solución a esa cuestión. Aínda a día de hoxe non dixo se quería deixar caer Alcoa e as Pontes ou se non a quería deixar caer. Moitas gracias, señor Mamonde. Doña Pilar, ten o segundo turno. Moi ben, moitas gracias de novo. O certo é que nós chegábamos con esa proposta de consenso en apoio, dixémolo ese día, por activa e por pasiva, transmittimos a súa voceira e hoxe volvémolo a decir unha vez máis en apoio ás familias e a todos os afectados pola situación que está vivindo a central de As Pontes, porque nos parecía que o xeito de facelo, dende logo a Diputación de Lugo non ten competencias para regular o que está acontecendo, pero sí nos parecía que era un bon momento para manifestarlle a todos os veciños e veciñas que están afectados, pois que dende a Diputación de Lugo, o Goberno, en definitiva, os tres grupos que formamos esta corporación, estábamos a favor de defender os seus intereses. Pero, bueno, eso quedou o venres nun intento estéril e amanecemos o fin de semana cunha reacción frente
o que está acontecendo coa industria no noso país, na que o señor presidente da Xunta de Galicia nos anuncia agora, hai 4 días, que se van a estudiar alternativas. Dínolo agora, cando durante 10 anos estuvo fronte dun goberno que ten todas as competencias en materia de industria, cando en Galicia está caendo o índice de produción industrial por enriba da media, en este ano, no 2019, acumulamos un retroceso do 6,2%. Eso dínolo este fin de semana, esa é a preocupación que teñen vostedes. E fálame de electoralismo. Electoralismo é actuar e pedir únicamente a dimisión dunha ministra e non poñer, por certo, que está en funcións, e non poñer enriba da mesa nin unha súa solución. Dende aquí non a podemos poñer, pero podemos aportar. Pero o seu goberno na Xunta de Galicia tampouco está facendo. E vostedes, como responsables desta provincia, ou igual que o goberno da Xunta como responsable en materia industrial neste país, non deben seguir actuando como intes. Eu entendo que non poden limitarse a escoitar dun xeito pasivo, non poden actuar e traer a este pleno propostas e razoamentos alleos completamente ás directrices europeas, culpando unilateralmente a un goberno que está ao fronte en Madrid, pero que non ten as competencias para decidir sobre esas disposicións europeas que se achegan e que lle afectarían a vostedes ou a calquera que estivera con competencias neste momento no goberno central. Non poden actuar manténdose á marxe do que aconteceu na Comisión Europea da man de Arias Cañete no ano en que el xa era comisario de Acción polo Clima e Enerxía, cando o seu goberno en España, no que tiñan ao fronte a Rajoy, por certo, non tiña nin siquiera un ministerio dedicado á industria, sino que a prioridade era a economía e como coletilla lle poñían o de industria e, sobre todo, creo que non poden só criticar o goberno de España cando non teñen nin tiveron en 10 anos ao fronte da Xunta de Galicia unha proposta de futuro claro, unha proposta de país que se adapte ao panorama industrial e enerxético galego nas necesidades que nos demanda o século XXI. E, sobre todo, non poden reunirse fai 4 días e transmitirnos agora a vontade de que van a facer algo. Chegan tarde. Moitas gracias, doña Pilar. Don Efrén. Ben, vostedes volven a facer exercicio de desmemoria na segunda intervención, porque volve parecer que o Partido Popular non estivo nin neste país nin no Estado español e no Estado gobernaban antes de ayer e este problema xa existía e en Galiza levan 10 anos e oíndos falar parece que vostedes acaban de chegar, que son os novos e que se chegaron aquí e apareceu o problema das pontes, o problema... Pois non, é que iso é infumable, que traten de facernos pasar por eso. É infumable porque levan moitos anos. No goberno da Xunta prácticamente todos os anos. E en Madrid moitos anos. E estes problemas veñen de lonxe. Veñen de lonxe e veñen da falta de políticas centradas en Galiza e de solucionar os problemas. Falábanos ahora aquí de que a Xunta fixo un plan de inversións en Endesa. Miren, o problema de Endesa non é un problema económico. Endesa explotou a central das Pontes e gañou cantidades inxentes de diñeiro. Non se trata de que se lles dé diñeiro público para que sigan a producir. Non é un problema, teñen un montón de ganancias, é un problema político, non se lles pode permitir que despois de haber esquilmado o carbón da comarca a cambio de beneficios inxentes cheguen e digan que van pechar do día para mañá sin ningún plan para os traballadores. Esa é unha responsabilidade política e o Partido Popular ten esa responsabilidade política tamén. Evidentemente tamén o ten o goberno do Estado, pero este xogo de quen ten máis culpa non vale de nada. Onde están as solucións? O presidente da Xunta debía capitanear a defensa do país e non o fai. Non o fai máis alá de intentar facer unha foto. Mire, que os traballadores non se está cando hai só un problema. Non van vir ahora aquí ao BNG a darlle lecciones de como se está cos traballadores, porque nos levamos toda a vida estando falando e conxunto cos comités de empresa de Endesa e de todas as industrias onde hai problemas. Non nos van dar lecciones neso. Pero, claro, este exercicio de que o Partido Popular parece que pasaba por aí e os problemas deste país non teñen nada que ver, home, eso non o podemos comprar e non podemos defender esa postura porque vostedes saben que é mentira máis alá dunha estrategia electoral de quen ten máis culpa, si papá, si mamá. Teñen culpa todos os gobernos que teñen responsabilidade e que non tuveron un proxecto de futuro e de país para Galiza. Entón, con eso non podemos votar a favor desta moción.
Moitas gracias, señor Bamonde. Ten un turno de peche de un minuto. Muchas gracias, señor presidente. Señor Castro, permítame con cordialidade. Nosotros non pretendemos dar leccións a naide, pero del amigo el Consejo. Se o Bloque quere deixar de facer un nacionalismo de lugar acasarado, eu recoméndolle que levanten un pouco a mirada. Abandonen o dogma, deixen de considerar única e exclusivamente o seu enemigo o Partido Popular e a Xunta de Galicia e probablemente teñen percorrido aquí en Galicia. Señora Porto, vamos a ver, nosotros non temos como obxectivo fundamental a dimisión da ministra na nosa iniciativa. Xa ve que a plantexamos de maneira colateral. O que nos pregunta é buscar solucións. O que salimos de aquí é realmente abrallados. Abrallados porque os traballadores, a xente das Pontes da comarca, está esperando que a clase política estea á altura das circunstancias. Vostedes, que representan o goberno, son quenes están en relación co goberno da nación, son quenes teñen que aportar solucións. Non as aportan, e o que lle están ofrecendo hoxe ás Pontes son vaguas nun día de choiva, pura e simplemente. E o que quere a xente son feitos e non promesas. Gracias, señor Bamonde. Bueno, eu creo que este debate merece unha pequena reflexión por parte desta presidencia. Mire, señor Bamonde, señores do Partido Popular, dende o Goberno da Diputación non lle quepa ningunha dúda, reitero, non lle quepa ningunha dúbida sobre o apoio e a solidaridade desde esta casa cos traballadores de Endesa, tanto os que traballan directamente na empresa como aqueles que se ven afectados de forma indirecta. Mire, o que non facemos dentro do equipo de goberno da Diputación é a política da foto, que últimamente vostedes están moi dados a isto, nin a política do espectáculo, non? Que fan vostedes desde o Partido Popular. Fixeron en Alcoa e agora queren facelo tamén nas Pontes. Parece, ou semella, que a política europea da descarbonización apareceu agora, de repente, desde fai un ano. Foi un arte de magia e apareceu aí a política da descarbonización da Unión Europea. Fíxese vostedes que casualidade, non? E fai algo máis dun ano, cando gobernaba o señor Rajoy, non existía nada deso. A Unión Europea non tiña política de descarbonización. Nin estaba en marcha xa o que vai ter que ser, que é que as industrias do carbón van ter que ir reducindo a contaminación que producen. Por tanto, parece que isto é agora por arte de magia, non? Antes ustedes non sabían nada, non gobernaron en Madrid durante 8 anos, ou case 8 anos, en fin. Pero o que é máis chocante é que vostedes levantan a voz, pero non se acordan de que o comisario europeo de Medio Ambiente e Energía é do Partido Popular. É o señor Cañete. Algo terá que decir ou non ten nada que decir este home, este comisario que é español, que eu sepa a toda agora, e que é afiliado do Partido Popular, que foi ministro do Goberno de España. Todos nos acordamos, temos aquela imaxe de cando este home era ministro por o tema de algún problema alimenticio que houve neste país. Agora descubrimos tamén nos medios de comunicación, o presidente da Xunta, o señor Feijóo, vai facer un plan de reindustrialización. Isto tiene tela, Isto significa que o señor presidente da Xunta non ten proxecto industrial para Galicia. Non tiña un proxecto industrial para Galicia. E agora se dá conta. Menos mal que 10 anos despois de presidir a Xunta de Galicia, porque este señor leva casi 11 anos presidindo a Xunta de Galicia, dáse conta que ten que facer un plan industrial. Que descubrimiento, señores do Partido Popular, señores do Partido Popular. O presidente da Xunta descubre que ten que facer un proxecto industrial, un plan industrial para Galicia. E además o dice. E non se ruboriza nada. Eso sí, gracias ás grandes empresas deste país, desde Inditex, a Citroën e a outras moitas, van sustentando o que é o PIB industrial en Galicia. Pero o que non depende das grandes empresas que camiñan solas,
ao tecido que ten que axudar a Xunta de Galicia, resulta que está perdendo máis do 6% e cae en productividade máis dun 6%. Iso é, claro, culpa da Xunta de Galicia? Non. Como vai ser culpa da Xunta de Galicia se non tiña plan industrial? Pero non son culpable do que non teño, claro. Tampouco goberna desde fai 11 anos. Es que é unha cosa, de verdad, isto chama un poquinho a atención. Eu, de verdad, ustedes que se enche a boca, eu tamén non son, xa yo digo, son constitucionalistas, xa o digo de entrada. Pero ustedes que dicen que hai que cumprir a Constitución, e eu digo que sí, pero, oigan, tamén hai que ser estatutista, hai que cumprir o estatuto. Hai que cumprir o Estatuto de Autonomía, señor Bamonde, porque o artículo 30 do Estatuto de Autonomía dice que, salvo enerxía nuclear, que salvo o carbón e cousas que se declaren de interés nacional, a competencia exclusiva de industria é da Xunta de Galicia. Por lo tanto, a industria de Galicia, a Xunta de Galicia, que non ten un plan industrial, ven agora a darlle leccións aos demais, cando son culpables solo por estar un ano no goberno. Por demais, non teñen nada que decir, non? Claro, onde estivo a Xunta do Partido Popular? Nós, aseguro que facemos e faremos todas as xestións que estean na nosa man. O que unimos é participar do teatro do Partido Popular. Eso sí que non o vamos a facer. E o señor presidente da Xunta de Galicia valle sendo hora, e isto non o digo eu, está nas contas da Xunta, e o señor Bamonde, que foi diputado moitos anos, un brillante diputado, pois sabe perfectamente. Cada ano, o orzamento do IGAPE, que é o instrumento que ten a Xunta para axudar as empresas, cada ano deixa sen executar millóns e millóns de euros. E digo ben, millóns e millóns de euros. Nunca executou, durante o seu goberno, máis do 60% do orzamento do IGAPE. Mire se quedan aí millóns sin executar. E mire se están necesitadas as nosas empresas para manter o tecido industrial, a manter os postos de traballo. Pois non lle fai falta pedir eses 600, nin 300, nin 200, non. Do presuposto que ten, deixa sin executar preto da metade do presuposto do IGAPE. Preto da metade. Pero temos necesidade industrial neste país, sí ou non? Falle falta ás industrias axudas, sí ou non? Por que non gasta ni siquiera o de capital riesgo? Que para iso está, para arriesgalo, e non se gasta. Pois, hombre, señores do Partido Popular, eu creo que tamén hai que mirar non tanto para fora, a mirar un poquinho máis para dentro, a ver que se pode facer. E remato cunha cousa, miren, agora gustalle moito falar aos membros da Xunta do 4.0, e isto estou seguro que é un tema moi importante, sin dúda. Pero igual había que falar un poquinho menos do 4.0 e axudar máis as nosas empresas en manter a actividade industrial, a actividade económica e manter os postos de traballo. Moitas gracias. Sometemos a votación a iniciativa do Partido Popular. Perdón, hai unha emenda, efectivamente, non sei se aceptan vostedes a emenda que lle propuxeron o Grupo de Goberno ou non. Don Agustín? Señor presidente, na forma exacta en que está redactada non a aceptaríamos, pero non nos negamos. E se vostede o ten a ben e nos concede un momento de receso para poder discutir a posibilidade de chegar a un acordo, pois faríamolo. Teñen 5 minutos de receso para ver se poñen de acordo e chegan a un texto entre os tres grupos. Suspendemos a sesión por 5 minutos.
Nada. Bueno, reanudamos a sesión. Pregunto yo aos señores voceiros, señor Bamonde, houve algún acordo? Non, señor presidente, non chegamos a un acordo. Eu non sei se quere que expliquemos as razóns ou se pasamos directamente. Se non houve acordo, e ya está. Bueno, pois nada, supoño que despois cada un xa explicará en fora do salón de sesións o motivo polo que non houve acordo. Ben, dito eso, sometemos a votación a iniciativa do Partido Popular. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? 12 votos en contra. Abstencións non hai. Hai un empate, produce un empate, por lo tanto, temos que repetir a votación. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? 12. Queda rexeitada a iniciativa co voto de calidad do presidente. Non habendo máis asunto na orde do día, levantamos a sesión. Moitas gracias. Listo. Vamos,